Boas tardes, benvidos. Vamos a comenzar agora co 32º ciclo de Cultivando o Mar que celebramos no Grove. Antes de nada, agradecer a vosa presencia, agradecer a xenerosidade de Cruceiro Rías Baixas, a Manolo, a Diana, agradecer a todo o Grove, tamén a xenerosidade que tuvo con nós, aquí presente está Martín, a Consellería do Mar e aos ponentes que iremos presentando. Antes de nada, decir que Cultivando o Mar é o ciclo de conferencias de recursos mariños máis antigo que hai na Península Ibérica. Isto naceu xa fai 32 anos cunha iniciativa da Universidade do que era Isuiña. Sempre tuvemos a vocación, está Alfredo, que foi un dos fundadores de Cultivando o Mar, e a vocación era revertir na sociedade o coñecemento. Esta é unha edición moi especial, unha edición que está marcada polo COVID-19 e donde estamos en este entrañable lugar como é un barco de Rías Baixas, que un pouco volver aos inicios nosos que tamén se celebrou no barco. Queremos facerlle esta homenaxe a esta empresa e aos barcos un pouco para visibilizar que sí que se pode ir no barco, que sí é seguro e que se poden facer actos. Fai uns meses reunímonos o comité organizador de Cultivando o Mar e de Foro Acui, os seis membros, en unha reunión, tiñamos que decidir que facíamos este ano, si Foro Acui se celebraba ou non e Cultivando o Mar. Bueno, pois a decisión foi moi clara, foi unánime e Cultivando o Mar sí o celebramos. Cultivando o Mar é un pouco resaltar as actividades e estar coa cultura. Se pode ir con seguridade, se pode ir a actos culturales, a cine, a teatro e, como non, a estas charlas. Foro Acui o deixamos para o ano 2021. Hai que pensar que Foro Acui se celebra e acuden entre 200, 250 persoas e era a capacidade organizativa era moito máis complexa porque non hai salas no Grove que abarquen con capacidade para 500 e reducindo a mitad serían 250, non hai. Pero nós, o que é Cultivando o Mar sí que tiñamos esa capacidade. Hai que pensar que cada barco é un pequeno auditorio no Grove flotante. Entonces, eso é o que máis nos gustou. A siguiente decisión era que temas íbamos a abordar e eso sí que foi fácil, é dicir, tiñamos que abordar o que era o COVID e como nos estaba influindo as xentes do mar. Entonces aí sale fácil de buscar como afectaba o marisqueo e de aí contactamos con María José Cacabelos, que se brindou tamén espontaneamente, logo a presentarei. Había outro tema que era como afecta o virus aos produtos do mar. Estábamos tendo noticias alarmantes de que si o salmón levaba o COVID, en China xa prohibían as entradas de salmón de Noruega, tamén que o langostino de Ecuador estaba vetado en China. Bueno, pois esa era unha problemática que queríamos abordar. E aí, como non, contamos cun virólogo experto en estos temas da Universidade de Santiago, do mellor que hai en viroloxía. E logo, o tercer tema era un tema que era inevitable, é dicir, Cultivando o Mar sempre naceu cunha vocación de estar ao día e de sacar os temas máis emerxentes que había en na actualidade. E a actualidade por definición. E na actualidade pois está que nos acompaña Bruno, Severín e Olga, que era o tema das orcas. Máis actual non hai, está todos os días. Mira si actual que Cuatro Milenio dedicoulle un programa ás orcas, vale, un nefasto programa, o que queiramos, pero sí que ña dedicaron. Entonces contaremos despois da presentación. E agora vou a presentar, se queres xa sentarte aquí. María José Cacabelos é mariscadora na Cofradía de Cambados, presidenta da Asociación Cultural Mulleres do Mar de Cambados, Dimatur, e vainos a falar de turismo mariñeiro, un valor engadido ao marisqueo e tamén como lle afectou o COVID en este ano tan complicado. Tes 15 minutos de exposición e despois as preguntas será ao final. Ti tendrás 15 minutos, 15 minutos Carlos e Bruno con Severín e con Olga, outros 15 minutos, e logo ao remate abrimos un espacio de preguntas, nos sentaremos aquí as cinco personas e será o máis entretenido o debate. Moitas grazas. Bueno, pois moi boas tardes, encantada de estar aquí no Grove. Somos veciños e compartimos moitas cousas, sobre todo a Ría de Arousa, que o que nos une o mar. Moitísimas gracias a que hayades pensado nas mariscadoras e eu un pouco son de Cambados, pero veño representando a todas as mariscadoras que en Galicia temos moitísima costa e sabedes que hai moitas persoas que vivimos do mar. Sobre todo no marisqueo a pé, mulleres, fundamentalmente. E eu vos vou a falar un pouquiño pois de Guimatur. En principio vamos a empezar con Guimatur, que é cando e como nace esta experiencia, a nosa formación que tuvemos e os obxectivos. Pois Guimatur é unha asociación cultural formada por mulleres do mar, mariscadoras e redeiras fundamentalmente, vale? Como nace? Pois no ano 2004 convocáronos as mariscadoras para facer un cursos de axentes dinamizadores do medio mariño. Non sabíamos o que era, pero éramos un grupo de xente nova que habíamos empezado no 99 a mariscar, e alá fomos á cofradía a ver de que era eso. E nos dixeron que era para formarnos como guías de turismo. Entonces, falar de turismo, pero un turismo desde o mundo do mar. Todo o que explicara a vida, a cultura, as tradicións e todo relacionado co mar. Fixemos varios cursos de formación, o que máis rendemento lle sacamos foi o de poder ter habilidades sociais para falar en público, para poder expresar un pouco os nosos coñecementos, que de feito habíamos atesorado a fase das nosas familias, nosas avoas, nosas nais, todo o entorno no que nos nacemos, nunhas vila mariñeira, pois fómolo gardando, coñecendo desde nenas e logo sabelo expresar. Con Guimatur, que queremos facer sobre todo? Pois mostrar a nosa forma de vida, a de calquer vila mariñeira. Hai un pouco de variedade dependendo da costa norte ou da costa sur, porque aquí son localidades máis pobladas, as cofradías teñen moitos máis socios, pero a experiencia de traballar o mar máis ou menos é común a todas, non? Logo tamén, ao mesmo tempo, promocionamos a cultura tradicional, damos a conocer o noso traballo exercido fundamentalmente, como ben dixen antes, por mulleres. De feito, nos en Cambados, a agrupación de mariscadoras somos 216 persoas, das cales hai 16 homes, o resto somos mulleres. Ahora están incorporándose cada vez máis homes, pero tradicionalmente sempre foi un mundo de mulleres. A muller adquire visualización con esa experiencia de dar a coñecer o noso traballo e, por outra parte, tamén sacamos un rendimiento, damos a coñecer os nosos produtos e a diferenciar as nosas especies, porque moitas veces vemos que os turistas que nos visitan non teñen nin puñetera idea de diferenciar unha ameixa. Elas mércanos no mercado e a veces nos din: ah, pero si esta me venden como fina, si esta ma cobran a tanto. Entón, levan unha clase práctica, aparte regalamos unhas bolsiñas coas cunchas e cos nomes, e entonces se facilita pa que eles poidan identificar no mercado e contribuir a esa trazabilidade de todo o produto que é tan importante para nós, que si queren un produto e queren pagar unha calidade, que polo menos teñan ese produto, non que sea un produto de Portugal, de Irlanda, de Francia ou de Italia, vale? E tamén unha gran importancia de como hai que coidar o medio mariño, contribuir, poner o noso grao de area para que as persoas que nos visitan e sobre todo os nenos dos colexios sepan que o medio mariño é moi importante e por añadidura todo o medio natural, os incendios, a contaminación dos ríos,. As obras, todo eso acaba afectando, todo chega ao mar. Entón, é moi importante valorar todo eso e dalo a coñecer. Donde se desenvolveu este proxecto que naceu no 2004? Pois en Cambados, no barrio mariñeiro. Logo o marisqueo facemos no Serrido, que é o noso principal banco marisqueiro e que linda polo sur coa cofradía do Grove. E logo polo norte linda coa cofradía de Vilanova e coa cofradía da Illa de Arousa, vale? E tamén desenvolvemos no Corte de Tragove, que é onde está a lonxa, que sería o barrio mariñeiro, donde o recibimos, aquí ao lado do asilo da residencia de anciáns, e logo xa facemos un pequeno percorrido polo barrio e xa vamos ao barrio mariñeiro e despois poñémonos unhas botas para baixar ao Serrido. O Serrido é o noso principal banco mariñeiro, banco marisqueiro, e pertenece ao complexo intermareal Umia o Grove, que é un espacio protexido desde o ano 1990, tamén unha zona húmida de importancia internacional, Ramsar. Todas estas figuras que son protexidas, as coñecedes vos moi ben tamén porque son compartidas co espacio do Grove. Somos veciños e compartimos todo. No Serrido realizamos as actividades relacionadas co marisqueo e logo cando queremos facer a ruta do porto, pois nos vamos a Tragove, donde temos as embarcacións, a lonxa, a fábrica de xeo, donde atan as redes as nosas compañeiras, e alí lle mostramos todo o que hai despois do proceso de extracción. Cando se fan os roteiros de marisqueo e do porto? De marisqueo todo o ano. Pode coincidir con día de traballo, que o especificamos aos que nos visitan, ou pode coincidir pola tarde, cando ven a baixamar pola tarde, porque nós quen manda é o mar, entón temos que adaptar a el. No verán hai máis demanda, porque aquí sabemos que é unha época de un turismo estacionario. De logo, no inverno suelen vir, pero máis viñan colexios ou intercambios, pero se fai todo o ano. A quen está dirixido? Pois a turistas, colexios e estudiantes de intercambio, asociacións e axencias de viaxe. Non sempre nos adaptamos aos clientes, non é o mesmo explicarme a un neno de 4 anos, de 3 anos, que a uns adolescentes de 16, de 18 anos, ou a adultos, ou a familias. Ti tes que adaptar un pouco ao tipo de persoa que tes para explicar. Que tipo de rutas facemos? Pois como xa dixen antes, marisqueo, porto, e logo temos varias colaboracións con outras empresas afincadas en Cambados. Por exemplo, temos unha visita aos viñedos, que pode ser a Martín Coda, si o que queren visitar é unha adega grande, ou o Pazo de Fefiñáns. Tamén a Gran Bazán, a ser, todas as adegas que nos piden colaboración, nós colaboramos e eles colaboran con nós. Logo tamén temos cunha conserveira, vale? Tamén colaboracións. Eso de crear sinerxias entre todas as actividades que hai nunha vila costeira e, sobre todo, que vas a abarcar desde a extracción hasta a produción, a transformación dun produto para a súa venta ao cliente, pois eso é moi atractivo para eles. E aparte deso, que está xerando é que esas persoas veñan pola mañán ou xa pernoten alí, logo fagan actividade todo o día e se queden. Nós temos moitísima xente e sobre todo agora nesta época de COVID, que este ano estuvo vindo a propósito, de feito hoxe me anulaban unha ruta de unha familia que pensaba vir desde Madrid e agora pecharon, que non poden vir, e me anularon por eso. Pero moita xente está buscando alternativas ao turismo de grandes masas en espacios naturales. Na ruta de marisqueo que facemos, como dixen antes, barrio mariñeiro, arquitectura, banco de marisqueo. Porto, lonxa de mariscos, o porto para ver embarcacións, artes que utilizan, tipo de pesca que realizan, e tamén a nave das redeiras para explicar o seu importante traballo, é imprescindible e durísimo traballo. No do marisqueo para colexios e para nenos, o que facemos é unir as dúas rutas e a un precio moi asequible, facemos para nenos, para que eles vexan todo o proceso desde a extracción hasta a primeira venta en lonxa, vale? Os viñedos o que fan é facer un percorrido pola adega e tamén polos viñedos centenarios, e na conserveira o que lle mostran é como elaboran esas conservas e tamén, si queren, unha pequena degustación. Nós o que facemos é logo regalarlle a bolsiña que vos nombraba antes. E tamén, se son colexios, pois darlle unhas guías de marisqueo e unhas unidades didácticas. Vale? Tamén pos nenos lle damos a tapada vieira, a modo de colgante, para que leven de recordo. Estuvemos en varios proxectos, Aprenda á beira do mar, os Ferridos, xornadas gastronómicas, e en colaboración con varias entidades. Por exemplo, Aprenda á beira do mar foi coa cofradía, un proxecto nacido coa cofradía, e que o que facíamos era mostrar o tipo de artes de pesca que había, con un mariñeiro xubilado, tamén falarlle do marisqueo e facer logo unha experiencia a pé de playa, vale? Tamén alí no Serrido podían falar coas distintas mariscadoras, lle facían unha enquisa, preguntas sobre o seu traballo, para logo seguir traballando na aula. Nas xornadas gastronómicas, pois foi en colaboración con asociacións veciñais, o MET do Parador, que nos axudou a elaborar unha cociña, varias recetas relacionadas como son unha empanada de berberechos e navallas. Os nenos participaban nesta elaboración e a verdad que foi moi ben valorado. Educamar consistía en ir polos centros escolares mostrando e explicando o traballo no marisqueo, un PowerPoint, e logo tamén pois, unha redeira explicaba toda os tipos de redes que había e como faenaban. Outras colaboracións que temos en canto a publicidade, pois temos unha páxina web na que damos información de todas as actividades que nos realizamos, participamos en feiras e oficinas de turismo tamén enviamos folletos, temos colaboracións con axencias de viaxe, tarxetas regalos, participamos en feiras, temos unha caseta de información ao lado do Parador de Turismo de Cambados, donde no verán e Semana Santa damos información, e logo colaboración con varias tarxetas que isto, aunque non nos é moi, a veces non nos cubren os gastos da ruta, pero para nós é moi importante estar en tiendas especializadas de viaxes e en darse a conocer, porque estos teñen uns libriños que dan con varias ofertas e iso te fai estar presente en toda España. Con quen colaboramos? Pois colaboramos mutuamente a cofradía e a agrupación de mariscadoras, porque utilizamos uns espacios comuns, como son o Banco Marisqueiro e a Lonxa, e logo tamén co Concello, a través no verán das rutas de Novús, coa Diputación de Pontevedra tamén participamos, e sobre todo desde que temos os sellos ITEC Rías Baixas, co CESMAR, coa Asociación de Mulleres do Mar de Arousa, participamos tamén no GAL, Ría de Arousa, e con Turismo Rías Baixas. Sempre que hai rutas que eles veñen con personas que teñen a enseñar como funcionamos aquí, tanto as mariscadoras, sempre se poñen en contacto con Imatur, tanto co Consellería, nós sempre colaboramos todo o que sea dar visibilidade ao traballo das mariscadoras, das mulleres e do mar, nós alí estamos presentes sempre. Outras colaboracións, pois, como vos dixen, con Adegas, con Conserveira, co Intramar, co Chasula, de Isidro, noso compañeiro, que tamén colaboramos con el e organizamos rutas conxuntas. Logo, recoñecementos a esta iniciativa, pois nada máis empezar, nos deron un premio Igual no Concello que nos permiteu adquirir a caseta que temos de información. Logo tamén nos deron un premio Arousán do Ano no 2005 e no 2007 recibimos unha mención especial en Fitur. Logo, tamén, penso que no 2012 recibimos do Ministerio de Alimentación, Agricultura o premio a iniciativas para mulleres rurais. Temos tamén, como xa dixen, a distinción de SITEC Turismo Rías Baixas, porque nos parece moi interesante dar un valor engadido a todas as experiencias que hai, e é unha forma de recoñecemento tamén. No medio que nós traballamos, pois temos moitísimas amenazas. Sabemos que neste entorno se construyeu un encoro en Caldas en torno ao 2000, eso para nós foi demoledor, aunque non queira recoñecerlo, o berbeриcho ten o virus este, ahora non me sale, a bacteria, vale, que din que morre por eso, pero a nós, en canto se construyou o encoro, dalí a 2 anos empezounos a ir o berbericho cada vez a menos, cada vez a menos. Cando foi o principal banco marisqueiro de berbericho, e a xente. Xente maior, miña nai e outras persoas que levaban toda a vida desde nenas no Serrido, decían que as construccións no mar sempre daban alteracións nas especies que había. De feito, ela me contaba que cando o puente de San Tomé, que foi o primeiro que hubo en Cambados, se ampliou, que afectou moitísimo ao varal, que alí era un banco natural de ostras que acarretaban a sacos, que non as daban comercializada, utilizaban as cunchas para facer fariña. E que foron esmorecendo, esmorecendo, e agora, ao mellor o ano, quitamos un quilo cada mariscadora. Non hai máis. O sea que todas as construccións que se van facendo acaban afectando. Cada vez queremos ampliar máis, facer recheos, acabar coas zonas que temos do noso mar, e ao final o que estamos destruindo é riqueza que tiñamos alí. Os vertidos, outra gran asignatura que hai, que inténtase mellorar, pero cada vez costa máis, porque cada vez a presión demográfica é maior, a cantidade de produtos químicos que utilizamos tanto para a hixiene como para a limpeza acaban indo a depurar, pero sabemos que moitos deses residuos van ao mar. Entón, todo isto é unha gran amenaza. Logo, a falta de conciencia, tamén hai que dicilo, dos cidadáns, que o mar parece que é o gran vertedeiro, e nós desde das mariscadoras o que facemos moitas veces é recoller e rexenerar zonas coa axuda da consellería, e xa vedes a cantidad de residuos que se saca do mar. O marisqueo, as mariscadoras, a pesca, somos unha garantía de que o mar estea nunhas perfectas condicións. Nós, porque a nós nos vai a economía, non só a saúde, sino a economía tamén, no cuidado dese mar. Entonces somos as principales vixiadoras de que estas zonas estean perfectamente. Ahora temos unha gran amenaza, como ben falaba compañeiro antes, que é o COVID, que nos mudou a vida a todos. De feito, nós estuvemos mes e medio sin traballar, porque non había quen vender ese marisco. O marisco non é unha necesidade primaria, senón que ti podes consumir un día un quilo de ameixa, pero maioritariamente consumes peixe. Entón foi unha gran amenaza, estuvemos sin traballar, logo empezamos a traballar, pero as condicións de traballo, a verdade é que ahora, si antes nos levaba mariscar 4 horas, ahora nos leva 5, porque nós vamos coa mascarilla, ben, non nos cambia eso, non nos modifica moito, chegamos ao banco marisqueiro, si estás rodeado de compañeiros, o que fas é permanecer coa mascarilla, si estás ti sola, por exemplo, as persoas que vamos ao raño e que vamos pa agua, a sacas porque non tes a ninguén ao mellor ao teu rededor, ao mellor en 10 metros ou en 15 metros, pero logo á salida xa tes que volver a poñela para entrar no punto de control, a clasificar ese marisco, a pesalo, temos que entrar de 5 en 5, temos que facer a preparación das caixas, todo eso fora, porque no galpón que temos dedicado a eso non nos dá para meternos todos. E por outro lado, que está sempre preocupada, como nos ocurre á maioría de nós, non te arrimes, non tal, desinfecta as mans, porque estás preocupada, porque somos moitísimas familias que vivimos no marisqueo e como unha de nós dea positivo, que todos pasamos polo mismo sitio, é un gran problema xa de saúde, principalmente, e despois tamén económico, porque moitas persoas son os ingresos que teñen. Entonces, isto mudounos a vida a todos, de feito, se non estaríamos moito máis aforo e estaríamos todos véndonos as caras, pero é o que toca, hai que coidarse, esperar que isto dure o menos posible. Enhoraboa por ese 32 de Cultivando o Mar, e esperando que sigan polo menos moitos máis, aunque nós non vexamos. Moitísimas gracias. Moitas gracias a ti. É moi fuerte, pero Ahora dámoslle a palabra para falar sobre se hai amenaza aos produtos da acuicultura e aos recursos mariños polo COVID ou por outros virus. Falará Carlos Pereira do Pazo. Carlos Pereira é profesor de viroloxía con máis de 30 anos de experiencia no campo da viroloxía de peixes e leva 15 anos en epidemioloxía. É actualmente director do Instituto de Acuicultura da Universidade de Santiago de Compostela e o coordinador xeral do Máster Interuniversitario de Acuicultura de Galicia. Fago ahora un fincapé en que a través de todo o Grove podedes mandar as preguntas que querades facer aos invitados que temos aquí con nós. Esas preguntas darásenlle traslado a eles en directo. Entonces, Carlos, tes a palabra. Muchas gracias y muchas gracias por la invitación. La verdad que cuando me comentaste el título de la presentación, no tenía muy claro exactamente qué es lo que quería. Entonces, a ver si he acertado, aunque tú me lo has dejado bastante claro recientemente. Vamos a ver. Lo que tengo que... es esto, ¿no? Sí. De lo que tengo que hablar es de cómo los virus pueden interaccionar con la acuicultura y cómo el COVID o virus parecidos pueden afectar a la acuicultura. Bien, lo primero que tengo que explicar es cuáles son estos tipos de interacción que pueden afectar a la acuicultura, que pueden amenazar a la acuicultura. Bueno, pues los que más conocemos, los que estamos todos habituados con ellos, son los efectos patológicos. Entonces, tenemos virus que producen patologías en acuicultura y que producen patologías también en los animales acuáticos salvajes. Cuando hablo de animales acuáticos me estoy refiriendo a peces, moluscos y crustáceos, no a otro tipo de animales acuáticos. Bueno, pues este es el tipo de interacción que todos conocemos, incluso la interacción entre los animales salvajes y la acuicultura, pero no es este el tema que interesa en este momento. Tranquilo, no te pongas nervioso, que ya sé que me insististe mucho en eso, sino que es qué relación pueden tener los virus que afectan al hombre con la acuicultura y con la pesca. ¿Qué tipo de interacción pueden tener? Pues esto es lo que voy a abordar entonces. Y lo voy a abordar desde dos puntos de vista. En primer lugar, es decir, ¿pueden los virus que afectan a los animales acuáticos, repito, peces, moluscos y crustáceos, producir patologías en el hombre? Algo de eso ya conocemos y yo creo que todos somos conscientes de ello, y es la influencia que tiene el hombre sobre la dispersión de virus, estamos hablando de virus que afectan al hombre, pero dispersados a través de las aguas residuales a la acuicultura, y de ahí nos viene también a nosotros. Esto entra dentro de la seguridad alimentaria. Tampoco voy a abordar esto, porque el tema es distinto. El tema es los virus que afectan, que producen patologías en acuicultura, ¿pueden afectar al hombre? Bueno, nosotros llevamos tiempo avisando de que estamos encontrando virus en animales acuáticos que no se conocen todavía como patógenos en animales acuáticos y que tienen una cierta analogía con virus que sí son patógenos humanos. Pues desde los años 90 hemos ido detectando, no sé si esto tiene un puntero láser, pero bueno, puedo enseñarlo con la mano. Hemos ido detectando virus que se parecían al virus de la gripe. Que se parecían al virus de la gripe, virus que son muy parecidos, aunque la foto aquí no aparece tan bien porque la foto no sé por qué se ha modificado, virus que se parecen a la fiebre amarilla, y llevamos tiempo viendo que hay coronavirus en los peces, en bancos salvajes. ¿Quiere decir esto que el coronavirus que está produciendo esta epidemia es, o esta pandemia, es originado de peces? No. Lo que quiere decir es que en los peces hay bastantes más virus de los que conocemos en este momento y que pueden ser un riesgo. ¿Qué tipo de riesgo? Yo creo que lo voy a dejar claro a continuación. ¿Pueden esos virus afectar al hombre? Es decir, hay zoonosis, hay virus que son zoonóticos, virus que afectan a animales y que pueden pasar al hombre, y los conocemos muy bien. La fiebre del Nilo está entrando ahora en Europa. La Lassa no es tan común, pero también está entrando. La gripe aviar, la conocemos todos. La rabia, por supuesto. El Zika y el ébola son recientes. Y ahora tenemos los coronavirus. Los coronavirus entraron hace bastante más tiempo del que recordamos. Simplemente, a comienzos de los 2000, no recuerdo exactamente, tuvimos primero el SARS-1 y el MERS, y ahora tenemos el SARS-2. En ambos casos provienen de animales. El SARS-1 y el SARS-2 provienen de murciélago, con un intermediario. En el caso del COVID, el intermediario es esto, se dice que puede ser el pangolín, que es una especie de armadillo. Pero estamos hablando de peces, no estamos hablando de animales vertebrados superiores. Entonces, ¿qué ocurre? Que estos animales vertebrados superiores tienen una cierta relación filogenética, esto viene siendo como un árbol genealógico, Cuanto más están cerca entre sí, más parientes son. Pues esto es semejante. Entonces, el hombre, el primate y hasta el murciélago están muy próximos entre sí, y por eso el intercambio de patologías entre ellos no es difícil. Perdón, no quería ir atrás, adelante, quería ir atrás. Vamos a ver. Luego tenemos el pangolín aquí lejos. Parece como que pues hay una relación muy alejada de parentesco. El cerdo, los equinos, y sin embargo sí se puede producir salto de un patógeno viral de estas especies al hombre. Sí se puede producir salto. ¿Qué ocurre con los peces? En el caso de los peces, esto es un árbol mucho más general. En el caso de los peces, aquí están los vertebrados superiores, los peces están por aquí. Parece que están muy próximos, pero en realidad si hiciéramos una escala para equipararlo a la figura que puse antes, nos quedaríamos por aquí los peces, musgos y crustáceos y por aquí los vertebrados superiores. Es decir, están muy alejados filogenéticamente. Es muy difícil que haya un salto de un virus que afecta al pez que salte al hombre. Es muy difícil. No hay nada imposible. Es una cosa que le digo a mis alumnos. No, en virología no hay nada imposible, pero con el conocimiento actual, y llevamos muchos años trabajando con virus de peces y no hay ninguno que afecte al hombre, con el conocimiento actual pensamos que es muy difícil. Y eso tiene una implicación. El COVID no viene de los peces. Luego hablaremos de ello, que hay otra parte en la que hablo de ese tema precisamente que tú introducías previamente. Entonces, la otra opción es, los virus humanos, o sea, el COVID, ¿puede afectar a la acuicultura? ¿Puede ser un riesgo para la acuicultura por esta vía? Estamos en la misma. La relación filogenética es alejada y, por lo tanto, es tan imposible la infección en una vía como en la otra vía. Otra cosa es la transmisión. La gráfica de antes es la infección y la producción de enfermedad. Otra cosa es la transmisión. Es decir, ¿puede haber transmisión del hombre a los productos de la acuicultura o a los animales acuáticos y viceversa? Puede haberla, por supuesto que sí. Ese es un riesgo, hablaremos de ello. Un riesgo real, me refiero, hablaremos. Entonces, en realidad, si los virus de la acuicultura no afectan al hombre, los virus del hombre no afectan a la acuicultura, ¿dónde están las amenazas? ¿Por qué se está produciendo esta crisis en la acuicultura en la actualidad? Esto es lo que acabo de decir, el virus no afecta en ninguna de las dos vías, por lo tanto, no debería haber un problema. ¿Cuál es el problema en realidad? ¿Qué es lo que está ocurriendo en la actualidad? El sector de la acuicultura, el sector del aprovechamiento de los productos del mar, es un sector que, resumido en cuatro pasos, empieza con la producción, elaboración, transporte y la comercialización. Son cuatro eslabones que son los cuatro igual de importantes para mantener el equilibrio entre todo el proceso. Si falla uno de estos pasos, falla todo el proceso en sí. Hay alguno que quizás sea más crítico que el otro, que otros, pero en general cualquier fallo, cualquier rotura en el eslabón produce un desequilibrio en todo el proceso. La COVID afecta a todos los pasos, en mayor o menor medida. Y ahora vamos a analizar paso por paso cómo está afectando y cómo puede afectar. En primer lugar, todo esto tiene relación con todas las normas que se han establecido para el control de la COVID, que son normas que son necesarias a nivel epidemiológico, y soy epidemiólogo también, estas normas son muy necesarias y realmente habría que seguirlas todas a rajatabla para intentar que no tengamos otro año más, si no, probablemente entremos en un tercer año. Pero todas ellas tienen una implicación en todos los ámbitos de la sociedad, y en la acuicultura y la pesca también. He juntado producción y elaboración porque las normas COVID afectan a ambas de una forma semejante. En primer lugar, la distancia interpersonal. Antes comentaba la anterior conferenciante cómo afectaba la distancia interpersonal. Es que en realidad tiene una implicación muy importante. Hay labores que hay que realizarlas en conjunto, que hay que realizarlas en colaboración con compañeros. Y esto, en espacios que muchas veces son espacios reducidos, con lo cual esto dificulta el trabajo en la acuicultura, en la recolección, en la pesca. Otro aspecto importante es que muchas de estas labores son labores muy tecnificadas, son labores muy, que hace falta personal muy especializado. Entonces, ¿qué ocurre si uno de esos expertos que están trabajando en una planta de cultivo, en una planta de una hatchery, por ejemplo, que quizás sea la fase más crítica, da positivo? Pues a lo mejor ya no hay una tercera persona para que sustituya a esta persona en los turnos necesarios, con lo cual tenemos un problema realmente serio. Y las empresas en este momento están estableciendo controles muy estrictos Para que en esas zonas críticas no entren más que aquellos que realmente tienen que estar. Lo sé porque lo estoy padeciendo por los estudiantes de prácticas en empresa, ¿no? Que no pueden entrar en esas zonas, lo cual es completamente comprensible. Y también comentabas tú antes, la normativa exige llevar mascarilla. Bueno, es comprensible, yo creo que nadie se va a escandalizar por ello, pero estamos hablando de la acuicultura y de la pesca, estamos hablando de ambientes muy húmedos. Las mascarillas en ambientes muy húmedos pueden dejar de ser útiles, con lo cual hay que renovar la mascarilla bastante frecuentemente, sobre todo en esos ambientes húmedos, porque puede llegar un momento en que ya no sea efectivo. Con lo cual hay que tener bastante cuidado con el uso de las mascarillas en este tipo de entornos. En la fase de transporte, bueno, yo hablando con gente del sector, me dijo que hay problemas en el transporte interno, en el transporte nacional. Yo he estado buscando y no hay ningún reglamento que limite el transporte nacional de mercancías, entonces pues no puedo decir, a lo mejor alguno de vosotros luego puede comentar al respecto, pero lo que sí es encontrado, y yo creo que es para todos, es lo que ha ocurrido a nivel internacional. Ha habido un bloqueo, quizás ahora menos, aunque esta misma persona que me habló de los problemas de transporte me dijo que sí, que todavía había problemas para la exportación de productos de la pesca y la acuicultura de España. Bueno, el problema, luego presentaré el caso más claro, el problema yo creo que es una sobreactuación a nivel internacional, que ha provocado una sobreactuación por el control de importaciones para que no lleven contaminación, que no esté contaminada por SARS, y que ha provocado un bloqueo a determinados países que además dependen enormemente de estas exportaciones. El caso de China es el más aparente porque es la que tiene un mayor volumen de importación y porque ha salido en la prensa. Ha salido en la prensa el caso del salmón, el salmón de Noruega, y quizás menos el caso de el camarón, el langostino ecuatoriano. Pero no ha salido nada el problema con Malasia. Nadie lo conoce, ¿verdad? Es difícil. Sin embargo, con Malasia ha sido no el problema con una especie, ha sido con todo lo que le importa a China. Bien, entonces, ¿cuál ha sido el problema? El problema es que China, por razones obvias, y yo probablemente es porque en la primera oleada China no contó ni el 10% de lo que realmente tuvo, y empezó a hacer un control exhaustivo de todas las importaciones, utilizando PCR para la detección del virus en cualquiera de los productos que estaba importando. Y detectó, en algún momento, en el mercado, no en la importación, detectó en salmón, trazas, lo decía claramente, trazas del virus. Voy a explicar qué significa esto, porque trabajando en diagnóstico, como llevo trabajando muchos años, yo sé lo que significa cuando se dice trazas del virus. Cuando se aplica PCR, la PCR es una técnica muy sensible. Es una herramienta muy eficaz, una herramienta muy buena que utilizamos los que hacemos diagnóstico, pero es una herramienta que en manos inadecuadas puede ser incluso peligrosa. Cuando se detectan trazas, lo que estamos diciendo es la carga viral es tan baja que no puedo estar seguro de si este virus es un peligro o no lo es. Así de claro. Entonces, detectamos trazas. Nosotros hacemos diagnóstico para muchas empresas. Cuando detectamos trazas, decimos, mira, no sabemos si es un riesgo, tenemos que aplicar otra técnica. Otra técnica que es más lenta, es más laboriosa, pero te va a decir si realmente es un riesgo. Aquí lo que decidió el gobierno chino es bloquearlo y ya está, se acabó. Veremos después una diapositiva en la que intento explicar qué significa esto. Bueno, pues con Noruega se bloqueó, estuvieron negociaciones para intentar desbloquear. Con Ecuador fue con una empresa, la empresa que más volumen de exportación tiene con China. A esa empresa la cerraron y las demás no, a las demás las controlaron, pero no las cerraron. Entonces con esta empresa llegaron a un acuerdo también, un acuerdo de modificación de todas las herramientas de trabajo que tenían para que se redujera el riesgo de transmisión. Con Malasia le cerraron toda la exportación, de todas las especies. Con Malasia estuvieron 2 o 3 meses que no le exportaban nada, y eso, en Malasia la mayor parte del cultivo es familiar, con lo cual eso creó un problema bastante serio en el país. Bien, ya dije antes, esto es un problema de transmisión. Si se detectan trazas en los animales de, o sea, en los productos de la agricultura y la pesca, es porque ha habido transmisión. O eso es lo que se espera. ¿Qué ocurre? Que cuando se recibe la muestra, no se recibe un kilo de langostinos, se reciben toneladas de langostinos. Si yo recibiese un kilo de langostino, muestrearía, pues no sé, 100 gramos de ese langostino y podría decir, hay presencia de virus con un cierto riesgo. Si detecto toneladas, o si estoy analizando toneladas del producto, ¿cómo es posible que detecte un positivo en una muestra pequeñísima de eso y decida que todo el producto que ha venido está contaminado? Puede ser una mera casualidad. Lo que hay que hacer en ese caso, y eso no lo he encontrado en ningún lado, es coger muchas más muestras de ese lote y empezar a analizarlas todas, cientos de muestras. Y esto no se hizo, si no se habría dicho. Bien, el caso es que se cerró. Se cerró y se les exigió, pues, el cambio de la forma de trabajo para asegurar que no tenían problemas. Hay tres opciones, o tres posibilidades. Que en realidad la empresa esté trabajando de modo incorrecto y por lo tanto sea culpable de que ese producto que llegó, que se importó, esté contaminado. Bien, pues hay que tomar medidas. Se toman medidas y ya está solucionado el problema. Pero puede ser que el sistema de detección no sea el 100% adecuado. La PCR es adecuada, lo puedo decir. Si da positivo hay que aplicar otra técnica que ralentiza todo el proceso y lo complica. Pero es la única manera de saber si eso que hemos detectado realmente es un riesgo. Porque además, lo que voy a decir no es porque yo esté en contra en absoluto de la higiene, de la preocupación por las superficies, etcétera. Es que la transmisión a partir de objetos es de baja probabilidad. Que yo contamine el producto con el que estoy trabajando depende de que yo sea un portador muy activo, un portador asintomático pero muy activo. Que es que la cantidad de virus que haya en lo que yo he contaminado sea tan grande como para que se transmita después de varios días es también difícil. La única posibilidad es que en el pescado el virus replicara, y entonces sí que es un problema. Porque si el virus replica en el pescado, el virus no solo va a estar en la pequeña muestra que yo he contaminado porque he estado trabajando con ella, sino que se va a ir extendiendo por todo ello. Pero en primer lugar, ese pescado está muerto, con lo cual el virus ya no podría replicar. Y en segundo lugar, si el virus no replica en el pescado. El virus, el COVID y virus humanos no replican en el pescado. Por lo tanto, no es ese el riesgo. El riesgo es la contaminación directa de una parte del producto, no de todo el producto en sí. Y bueno, pues eso, otra duda que se plantea ya muy científica es si la PCR es realmente específica para ese virus, lo cual dicen los trabajos que se están publicando, dicen que sí, pero es que tampoco se sabe si esos coronavirus que nosotros detectamos en los peces tienen una secuencia que sea semejante y por lo tanto esté detectando coronavirus de peces, no coronavirus del SARS. Esto ya es científico, esto habría que trabajar en ello y es para eso vamos a necesitar mucho más tiempo. Bueno, esto es lo que quería decir. Y nos faltaba el último eslabón, que es la comercialización. Y la comercialización depende de la demanda, y la demanda ha caído enormemente. Ha caído porque la sociedad al principio tenía un poco de miedo por los productos de la pesca, y entonces se notó una cosa muy curiosa, y es que se compraban productos congelados, productos envasados, pensando que el producto envasado iba a estar más protegido porque tiene un plastiquito. Vale, pues el plastiquito puede estar contaminado, porque el manipulador lo puede haber contaminado, y lo que está dentro puede estar contaminado, exactamente igual que los productos de la pesca. No estoy diciendo que sea un riesgo, estoy diciendo que ha sido un cambio del paradigma de la compra casera, que no tenía mucho sentido en realidad. Pero claro, es que se podía coger y desinfectar por fuera. Pero bueno. La cuestión es que además ha habido otro factor importantísimo, es la hostelería y el turismo se han visto afectados. Y esto es quizás lo que más ha afectado a la acuicultura y a la pesca, porque no hay donde vender. Las ventas han caído como, pues no sé, hasta un 30% puede ser, porque eso depende de los países, lo que he estado mirando yo, hasta un 30% pudo haber caído. Y esto afecta, este eslabón último afecta a todos los demás. ¿Cómo afecta al primero, por ejemplo? Es que son animales vivos. Los animales vivos tienen que seguir alimentándose. En una planta de cultivo tenemos que seguir dándoles de comer. Con lo cual estamos encareciendo el producto y no lo estamos vendiendo. ¿Y qué hacemos además con el producto que estamos obteniendo si no se le puede dar salida. Entonces, todo el sector de la agricultura está padeciendo un efecto colateral del COVID, que no afecta, no amenaza realmente a la acuicultura directamente, pero sí indirectamente, y es realmente importante. Lo que yo espero sinceramente de esta situación que estamos padeciendo y que estamos repitiendo es que aprendamos algo. Que aprendamos de todos los errores que hemos cometido. Aquí tengo una lista de errores y aquí tengo una lista de lo que realmente deberíamos aprender de todo esto, porque hay que decir que no es el primer virus que ha entrado. Y no estoy hablando del Zika o del ébola, que esos han sido muy aparentes, ¿no? Estoy hablando de virus que están entrando pero no producen esta patología tan clara y tan preocupante, sino que producen pequeñas infecciones estomacales, por ejemplo, que están muy, muy, muy de moda últimamente, pues que no eran tan frecuentes antes, que producen pequeños, hay una variedad ahora de catarros que no están producidos por los mismos virus que conocíamos antes. Esos virus han entrado y están con nosotros, pero se han adaptado rápidamente. Este otro es distinto, este otro replica tan rápido, es tan eficiente en su dispersión que nos está bloqueando la sociedad. Entonces, ¿qué tenemos que hacer? Tenemos que aprender de ello. ¿Por qué? Porque no sé lo que va a venir después. Y esto lo tenemos que prever, porque como venga uno que sea peor, no estamos preparados. En este momento no estamos preparados, porque no estamos entendiendo que lo que se nos está diciendo que tenemos que hacer, tenemos que hacerlo. Y muchas gracias. Muy bien. Recordamos que estamos no 32º ciclo de Cultivando o Mar. Estamos aquí no barco da empresa Cruceros Rías Baixas e agora dámoslle a palabra, van a falarnos de un tema de actualidad, xa non está relacionado co virus, pero é un tema moi actual, que é sobre todas as preguntas que teñamos sobre as orcas e sobre os mamíferos mariños. Para elo contamos con Bruno Díaz. Bruno é doctor en ecoloxía, especialista no mundo e comportamento de cetáceos en diferentes partes do mundo, asesor científico, ten diferentes proxectos de investigación, máis de 60 publicacións, fundador do Centro de Investigación dos Delfíns dos Golfiños Mular, e que elixeu o Grove como sede do seu centro, o cal agradecemos toda a xente do Grove. O acompañan Séverine Mention, francesa, doctora en ecoloxía, con varios anos de experiencia e publicacións científicas no estudio de cetáceos por Europa, Australia e Golfo Pérsico. E máis alá, no outro extremo, está Olga Mosca, italo-canadiense, que está facendo a tesis con Bruno e tamén xa ten estudios e ten experiencia nos cetáceos no Mediterráneo, en Canadá, e agora elixeu a base no Grove para estudiar os de Galiza. Benvidos e tedes a palabra. Grazas, Xacobo. Como sempre, agradecer a invitación, evidentemente. Perdona, sí. Agradecer a túa invitación, como sempre, estas xornadas de Cultivando o Mar, porque é verdade que o obxectivo principal, que é acercar un pouco a ciencia á sociedade, isto é unha plataforma moi importante, e máis nestes días, como vía anteriormente na presentación anterior, había dúas frases que realmente son claras: o sensacionalismo non informa e todo o que non coñecemos lle temos medo. Ao final, a cousa é clara, no COVID ocorre coas candorcas estes días, é unha situación que o que precisamos verdadeiramente é unha información precisa para poder entender mellor de que estamos falando. Cando preparamos a presentación, pois foi unha cousa sinxela que queremos resaltar máis ou menos o traballo que estamos realizando. A ver se vai. Non vai. No. Vale, sí. Ah, está lá. A ver se vai. Dalle. E queremos, pois nada, presentar un pouco o traballo que facemos, evidentemente como instituto, É unha asociación sen ánimo de lucro, porque somos un grupo de científicos que nos dedicamos propiamente á investigación propiamente científica e á formación académica. Eso que verdadeiramente nos permite levar, pois, os diferentes proxectos de investigación que estamos levando a cabo e ao mesmo tempo formar académicamente, pois, estudiantes, pois, de diferentes universidades do mundo que viñen a formarse e a aprender a cada un de nós como se fai un estudio científico deste tipo. A ver se. Ya. Non, aquí está fallando. Ese corto. Pois podo seguir sen problema, o que facemos. Sí, nada, esta presentación que xa fixo perfectamente Xacobo, pois está tamén entre, pois, eu, Severín, Olga, Oriol, outro colega que agora mesmo termina o seu doctorado na Universidade de Cork, que é de Barcelona. O que facemos, como decía, é investigación científica, publicando resultados, pois, en revistas científicas de carácter internacional, e ao mesmo tempo a formación académica, porque a través da formación é tamén como podemos transmitir información, o modo de facer, o modo de traballar e tamén a riqueza, como falaba tamén na primeira charla, a riqueza da nosa costa, do noso medio ambiente, e pode chegar a diferentes partes do mundo. Temos estudiantes do Xapón, temos estudiantes de Australia, estudiantes que veñen desde dos Estados Unidos e veñen solamente para estar aquí durante, pois, 2 meses, 3 meses, fan as súas tesis e presentan nas súas universidades, pois, temáticas que, por desgracia, hai que dicir así, de certas temáticas de investigación non se están levando a cabo nin sequera en augas galegas ou en territorio galego. O que estamos, pois, como decía, a importancia de todo este traballo, o que comentaba ao inicio, pois a través da investigación científica vamos a poder incrementar o coñecemento sobre diferentes temáticas, sin duda alguna, e no noso caso vai facilitar a conservación. Estamos falando de especies, moitas delas en perigo de extinción, polo tanto, gracias ao coñecemento poderemos traballar mellor en vías da conservación non somente das especies animais, senón tamén do medio mariño no que viven, ou na zona costeira, etcétera. Este ano en particular estamos levando un proxecto principal, que é o proxecto Balenatur, que é o estudio da gran balea azul, pois nas nosas costas. Está en colaboración co Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, pois o que nos está permitendo coa Fundación Biodiversidade, pois estamos tratando de levar a cabo diferentes estudios para coñecer un pouco mellor isto que mostro nesta diapositiva, que é porque as augas galegas son tan ricas, é un fenómeno que os oceanógrafos o coñecen perfectamente, biólogos mariños, pero ás veces pois non nos damos conta. Cando sopla vento do nordés e sopla vento do norte, o que está provocando é facilitando o que lle chamamos o fenómeno do afloramento costeiro. Está levando toda a costa, toda a auga costa para fora. A auga superficial marcha para mar adentro. Que ocorre? Que a auga das profundidades surxe cara fora, surxe cara á costa e provoca que esa auga fría, pero moi rica en nutrientes, o que temos o plancton, o fitoplancton, o zooplancton, vai permeter o achegamento á presencia de grandes especies como poden ser as baleas azuis, pero tamén que poden ser moitas outras especies de peixes, plancton en xeral, en outras especies. Por exemplo, este é un vídeo sinxelo. Podes ver, isto aquí fora de Sálvora, pois un día normal, pois isto foi unha xornada particular, mirad o que hai debaixo da auga, o que lle chaman os pescadores os bolos de peixe. Xa escasean moito, porque evidentemente a sobrepesca, diferentes actividades, evidentemente están máis amenazados, pero estos son especies de peixes pequerrechos, tipo anchoa, bolos, outras especies, que son a base da nosa cadena trófica mariña, principalmente nas nosas augas. Estes días, por exemplo, están os atúns, o atún rojo está alimentándose deles, e por eso tamén pasan as orcas, porque vienen das candorcas, nese caso tamén van a seguir as súas presas. Ao final, o que estamos falando é dunha rede trófica mariña moi importante e moi rica, pero que dende o peixe máis pequerrecho xoga un papel fundamental no equilibrio do mesmo. E entón, Olga va a presentaros ahora las especies que estamos estudiando, e despois facemos a ronda de preguntas, Sí. Falamos das orcas e todo. Dalle. Pues, como dijo ahora Bruno, toda la productividad de estas aguas, vamos a tener. Bastante especies de cetáceos y la primera es esta, la ballena azul. Es el animal más grande del mundo, que puede llegar a un tamaño de 25 o 30 metros y las vemos aquí. Este es un... Sí. Aquí tenemos un ejemplar de ballena azul con delfines comunes alrededor. Podéis ver la diferencia de tamaño entre las dos especies. ¿Eso es en la costa gallega? Sí, aquí fuera. Esto está fuera de Ons. Fuera de Ons. ¿Cuánto decías que mide? Puede medir hasta 25 o 30 metros, pero creo aquí las vemos un poquito más pequeñas, igual son individuales juveniles mucho más pequeños. Es decir, creo sobre los 20, hasta los 20 metros aquí. Después tenemos el rorcual común, que es el segundo animal más grande del mundo, y también vemos muchos ejemplares aquí en nuestras costas y puede llegar también a un tamaño de 18 hasta 25 metros. Y las ballenas estas grandes las vemos más en aguas de más de 100 metros de profundidad. Y este también es un vídeo de tres rorcuales comunes a la vez. ¿Por fuera de Ons también? Sí, este no sé exactamente. Puede ser la zona. Nosotros trabajamos entre lo que son las Cíes y Finisterre. Más o menos es la zona de muestreo y esto sería un avistamiento seguramente. Evidentemente esto es una jornada maravillosa, el estado del mar es realmente impresionante. ¿A qué distancia estáis del barco a ellas? Más o menos. El de la embarcación de los animales. Esta grabación serían 40 metros, 30 metros. Se están desplazando tranquilamente, no se causa... ¿Sí? Uh-huh. Vale, pues tenemos también otras ballenas que podemos ver. Esta es la ballena jorobada, pero a veces es un poco más difícil de verlas en estas aguas. Creo que las vimos 2 o 3 veces en 3 o 4 años, una vez al año más o menos. Entonces es un poco más difícil de ver que las otras ballenas. También tenemos el rorcual aliblanco, es un poquito más pequeño, del tamaño de desde 7 a 10 metros más o menos, y las vemos todo el año más o menos en estas aguas. Y después llegamos a los delfines, y Séverine nos va a hablar de los delfines. Bueno, tenemos delfines, el delfín mular, que está aquí en la ría, en las rías. Hay dos ecotipos, un ecotipo que está dentro de la ría, que podemos ver todos los días aquí, y también un ecotipo que está más fuera, en el océano. Estos animales están residentes y están aquí todo el tiempo. Hay también las focas, las toniñas, que son animales un poquito más pequeños que los delfines mulares. Podemos verlas también dentro y fuera de las rías y están aquí todo el año. Hay también el delfín común, el golfino común, es un delfín de 2 metros más o menos, y vive también dentro y fuera de las rías y está presente también todo el año. Hay también el delfín listado, que es más o menos de 2 metros y está presente en aguas externas, no está en la ría, y está presente todo el año también. Y el delfín de rizo, que tiene un tamaño de 3 o 4 metros, vive dentro y fuera de las rías, pero nosotros los vemos al final del verano y en otoño, pero no en otros periodos del año. Y finalmente tenemos también el calderón común, que es un animal que Tiene un tamaño dentro de 5 o 7 metros y está presente en aguas externas de la ría y está aquí todo el año. Y finalmente, la pandorga tiene un tamaño de 5 a 8 metros, está presente en aguas externas, no están dentro de las rías, y es una especie que está de paso, no está por aquí. Por ejemplo, ahora en el verano se está en el, ¿cómo se dice? En el estrecho de Gibraltar, y ahora se va hasta el norte de Europa para comer atunes y bueno, se pasan, pero nada más. Y ya está. Gracias. Ahora, Antonio Padín ten aí as preguntas, non sei se chegaron preguntas das redes, pero se non, por favor, os ponentes, pasades pa aquí. Aquí hai... Que queredes taburete? No, eu non. No? Sí, yo no. Sí? No, hai no, aquí taburetes? Hai pa todos, non te preocupes. No, pero eu non me sento. Deixámonos así un pouco cada un. Ah, sí. A ver, saca de aí. Que va? No, estamos relaxados igual, estamos relaxados igual. Vale, entonces comenzaremos un espacio de preguntas. Se van surxindo algo da rede, recordamos que estamos en Cultivando Mar, a 9 de outubro e no Grove e no barco de cruceiros, dos cruceiros Rías Baixas, ao cual agradecemos a xenerosidade de deixarnos este espacio. A ver, empezamos. Algunha pregunta? Si no empezades vos, vou empezar eu. A ver, vou empezar polos últimos e vou empezar pola polémica, porque vamos a ver, eu vin o cuarto milenio, Bruno, e aunque queramos defender, vamos a ver, alí lo pintaron como que comía homes, comeu aos domadores, comeron a todo, comeu un señor que saltou pola valla e meteu o pé e xa o trincou. Entonces que hai de verdad en eso? Hubo 33 contactos con embarcacións desde xuño hasta ahora. Hubo que fechar o espacio marítimo. A ver, hai algo ou non hai nada A ver, de eso? A ver, temos Bruno, que ti quérenme moito. Eres ferrolán. Sí. Bruno é ferrolán e fecharon precisamente alí, non? Que hubo prior en Ferrol, a Ría Vosa. Sí, cortaron hasta hace pouco, hasta hace pocos días. Hasta onte. Hasta onte, sí. Está prohibida la navegación. Hai que ter en cuenta dos cosas, ou unha cosa principal. Los sucesos que fueron ocurriendo estos días pasados, a inicios de miércoles, primero, las orcas pasan todos los años. Lo que ocurrió este año en particular, se dio el caso que hubo unas interacciones diferentes, digamos simplemente así, que se trató que ciertos ejemplares, y después se vio por las fotografías, características, se sabe que siempre son dos o máximo tres juveniles. Los que estudiamos el comportamiento de estos animales sabemos que los juveniles, igual que ocurre en otras especies, pues les gusta explorar, les gusta jugar, les gusta comportarse de una manera a veces no del todo correcta. Y en este caso, estos animales simplemente lo que han hecho estos tres ejemplares, pues interaccionar y provocar daños en lo que son los timones de las embarcaciones a vela, como resultado también cuando nadan a popa, que es otra actividad que les encanta hacer a menudo, y han causado estos daños. Problema, claro, la interpretación que se le da. Luego, este tipo de programas, me comunicaron que salía en la televisión este programa, y te digo la verdad que ni se me pasó por la cabeza encender la televisión en ese momento, porque evidentemente me imaginaría por dónde irían. Es especulación y es falta de contexto de todo tipo, es decir, se puede decir muchas cosas, pero es falso, muy claro, más claro no puede ser. Luego, que sea un animal grande, de 5 toneladas, de gran tamaño, de corpulencia física, que en condiciones de cautividad, con un estrés determinado, ciertos ejemplares pudiesen ser agresivos, claro que sí, que puede haber, que son animales de gran tamaño, son peligrosos de por sí, pero yo no por sí. Considero que todos los caballos van matando personas cuando a lo mejor un caballo en una finca le dio una coz a su propietario. A ver, no podemos ni generalizar ni extraer conclusiones sobre aspectos, llamémosles pseudocientíficos ou paranormales, como la anterior. Había una teoría, me informé sobre esto, Bruno, para prepararlo, y había una teoría que decían que esos dos juveniles, le llaman las Gladys, son tres, las Gladys, que decían que en su momento pudieron tener un encuentro con una embarcación a vela, y de hecho se veía que estaban marcadas, y que ahora asocian un barco con vela y que hay de alguna forma hay un rencor. Eso es lo que leí. Sí, a ver, ¿puede haber algo de eso en comportamiento? A ver, yo me dedico, sobre todo la mayor parte de estudios que realizamos son de ecología y de comportamiento, y he hecho estudios específicos de conducta animal. Normalmente la conducta animal, el comportamiento animal necesita diferentes aspectos, le llamamos internos y externos. Ese tipo de conclusión es un poco antropomórfica, es decir, tendemos a asociar que el animal es como el hombre y que le pasó algo, va a vengarse luego. Normalmente no funcionan así los animales. Los animales tienen que obtener un cierto beneficio de esa interacción, pues es más lógico pensar que la curiosidad es lo que realmente ha sido el motor de esta interacción, y se queda en eso. Yo hablaba con la prensa estos días y de verdad acaba agotando uno de tantas explicaciones, prensa extranjera, prensa nacional, y cuando les dices, eran unos adolescentes curiosos, ah, pero eso no vende. Ya, pero es que no es la verdad en muchas ocasiones no interesa, y es mucho más sensacionalista, es mucho más contar historias que si venganza, que si el COVID me llegaron a decir que estaban enfadadas porque los barcos ya volvían al mar, y yo le decía, perdona, los barcos de pesca han estado por suerte faenando y siguen faenando en Costa Gallega, y las orcas están molestando a embarcaciones de vela, no hay relación alguna. Es decir, hay que tener cuidado, como digo, con todo este especulación. Mira, para Olga y para Severín, vosotras que estuvisteis, bueno, tenéis conocimiento en el Mediterráneo, bueno, tú en Australia, en el Golfo, ¿cómo es de rica Galicia con respecto a mamíferos marinos, con respecto a lo que conocéis por el mundo? ¿Somos algo en el mapa del mundo, no? ¿O cómo? Sí, yo creo que sí. Yo estudié en Australia y solo había una especie de delfín y había también una especie de ballena, solo una. ¿Solo? Y, ¿cómo se dice? Una especie que hacía una migración, ¿sabes? Solo hacía, no sé, 1 o 2 meses al año, no, nada más. Y bueno, sí, yo creo que esta zona aquí es muy, muy rica en... ¿Sí? Sí, hay muchas especies. Sí. ¿Y con respecto al Mediterráneo, Olga? Bueno, es que yo pude trabajar en el Mediterráneo y en Canadá también, en la zona noroeste. En el Mediterráneo yo estudié en Grecia, de delfines también, y ahí también había dos especies de delfines, el delfín mular y el delfín común, pero el delfín común en el Mediterráneo estaba en peligro, muy en peligro de extinción. Entonces aquí es obvia la diferencia de cantidad de delfines y de riqueza de especies. Sales al mar, aún no tienes ni que salir, puedes ver delfines del paseo marítimo. Vamos, que Bruno eligió bien como sede el Grove. ¿Sí? Por eso estamos aquí. Muy bien, muy bien. Mira, unha pregunta. Hai moita diferencia en canto á costa de aquí, das Rías Baixas, das Rías Altas en canto a mamíferos? A ver, non temos datos, porque o que sempre ese tipo de preguntas necesitaríamos datos sistemáticos, científicos, levar traballos aquí e comparar con traballos alá. Agora tenemos solo trabajos aquí en las Rías Baixas, pero es verdad que oceanográficamente la costa de las Rías Bajas, el afloramiento costero, el agua fría de agosto de las playas, eso es diferente en la costa sur que en la costa norte, por lo que es posible que haya mucha más riqueza de afloramiento, plancton y de medio marino, posiblemente en la costa de las Rías Baixas que en las altas. Sí, é que, por exemplo, en produción de moluscos, bivalvos e pesca, aquí sí que hai moita maior produción. De feito, xa o volumen de persoas que traballan en cada cofradía é moito maior. Entón, eso, as especies, a diversidade, a gran diversidade de especies, tamén é moito maior. Sí, cierto, sin duda. Antonio Padín, Que é o que leva las redes. Como anda as redes, Nada, Antonio? que quedou todo super claro que... Vale. Sí, sigue atento na charla, pero no momento sin duda. Alfredo tiña unha pregunta, ¿no? María José. Xa preguntaste, sí. Unha pregunta para María José. A ver. Con esas experiencias que tedes cos rapaces, cos colexios, incluso con adolescentes, credes que se está valorizando a profesión das mariscadoras? Credes que hai relevo xeneracional? Tedes medo por eso? Como vedes? A ver, nós aquí nas Rías Baixas e sobre todo en Cambados, a ver, cal fomos unha das últimas cofradías en organizarnos. Nós empezamos no ano 1999, creouse a agrupación, e os 4 primeiros anos ou 5 primeiros anos foron moi difíciles económicamente porque viñamos de unha sobreexplotación do banco marisqueiro, entonces non tiñamos ingresos prácticamente, cando empezamos éramos 400 mariscadoras e en un ano quedamos en 200 e algo. Foi moi duro, empezamos con acuicultura, coa ameixa xaponesa, empezamos a limpiar as playas, sobre todo respeto polas tallas, para que desovara e se fixera, quedaran moitos alevíns, e o que estamos notando é que de ano en ano vamos progresando. Vamos tendo uns ingresos rentables bastantes bons, eu falo por experiencia da cofradía de Cambados. O que se notaba cando eu comecei tamén no 99, antes había ido esporádicamente cando podía baixar todo o mundo co miña nai, co miña avoa, pero profesionalmente no 99 comecei, e o que se nota ahora é que cando hai convocatorias de novos permes, se presenta moitísima xente. Xente con estudios, con formación, de feito, somos moitas as persoas que temos formación e que decidimos seguir no marisqueo. Eu, de feito, son unha proba deles. Eu empecé no 99 por uns anos, mentres os meus fillos crecían e podía ocuparme deles, xa que o meu home traballaba tamén moitas horas e non podía, non coincidíamos cos nenos. Pero empezamos co turismo mariñeiro, e valorei, despois no 2007, 2008, cando empezamos a ter unha maior rentabilidade, valorei si preparar unha oposición, si quedarme aquí, acabeime quedando. Pensei que eu son traballadora social tamén, e pensei que había moito traballo social que facer no mundo do mar. De feito, impliqueime en varias cousas, estuve en unha cofradía, estuve de vicepresidenta, de presidenta de Mariscadoras, de vicepatroa, de concellal de Medio Ambiente, tamén no Concello de Cambados. A verdade que hai moito traballo que facer no mar, foi evolucionando moito, con estas actividades de turismo mariñeiro, as propias mariscadoras que o traballo do mar non valoraban e decían que o último era ir po mar, porque de feito os nenos cando na escola non podían ir á escola, como foi o caso de miña nai, ou xa posteriormente cando ibas á escola e suspendías, ai, non estudies, problema teu, vas po mar, como unha gran amenaza. Hoxe en día, sin embargo, moitas persoas que temos formación estamos indo po mar porque unha, se ti fas unha boa labor, a pesar de que teñamos traballo, anos duros como este do COVID, que as ventas descenderon moito e os ingresos, pero ti tes unha gran ventaxa neste traballo. Ti é compatibilizar a vida familiar e a laboral moi ben, porque ti traballas 4 ou 5 horas e tes un salario digno. Nós podemos decir que somos mileuristas. Hai uns anos eso era como, buah, mileurista. Pero hoxe en día, tal coa que está caíndo, pois é unha gran ventaxa. E moita xente nova, xa che digo, está vindo e aparte é un orgullo ser mariscadoras. Eu, mira, este ano co do COVID estuveron vindo moitas televisións. De feito, estuveron con Ando Actualidade, estuveron moitos programas gravando por alí. Eu sempre lle digo, pero vós sempre vindes a Cambados. Digo, yo, este é como un gremio, non? Todos vos coñecedes e dades referencia de que en Cambados os tratamos ben e vindes para alí. E di el, pois sí, pero aparte é que a organización que conseguistedes aquí e o traballo que se está facendo foi o que visualizou a muller no mundo do mar. E todo o que as mulleres foron as últimas en organizarse dentro das cofradías e todo o que evolucionaron, todo o que foron introducindo melloras como son tecnológicas, como son os cribados, como son a informatización dos produtos de clasificación, de venta. De feito, nós na Na cofradía fixemos unha aplicación xunto con un informático e recibiu premios a nivel europeo e a nivel español. E iso fai que vayamos evolucionando. Non nos anclemos no pasado solamente na extracción, sino que ahora estamos intentando tamén controlar un pouco a comercialización. E iso todo vou, inda que me enrollo moito, vouche a dicir que sí, hoxe en día é moi atractivo pa a xente nova ver a traballar no marisqueo, e nós pensamos que o relevo xeracional está garantizado, polo menos alí na cofradía de Cambados sí que está garantizado. Algunha pregunta? Mira, por alí. Eu era para o investigador ou para Carlos. Para Carlos, Carlos Pereira. Que unha vez que esto, el COVID que está aquí e non hai maneira de tumbarlo, si unha vez superado que se le dé salida a esto, que se solucione con una vacuna o con lo que sea, hay muchas posibilidades de que vuelva otro virus similar, otra cosa que pueda empeorar más aún que esto que estamos viviendo. Esto, a Bill Gates se le acusa de haber introducido el virus porque hace como una década dijo que esto iba a ocurrir. Aparte de los estudios que tímidamente van demostrando que hay más virus de los que queremos, hay un estudio que se hizo a nivel, o sea, con muchos equipos mundiales de todo el mundo, que se hizo en el océano Antártico. Y se vio que hay cientos, casi miles, en algún caso dijeron que podían ser miles, de virus que desconocemos, que están en el ambiente marino, que no sabemos lo que pueden producir. Pero es que no tenemos que ir tan lejos. En los animales hay virus que no sabemos qué es lo que pueden producir. Y puede haber salto de virus de los animales al hombre. Eso yo creo que está bastante claro ya. El cambio climático además está produciendo, el cambio climático, la desforestación, la ocupación de los espacios naturales, todo eso está produciendo que cada vez salten más virus a la sociedad. Puede ocurrir que llegue uno como este, calculamos los epidemiólogos que con lo mal que se está haciendo permitir que el virus se adapte a la población, porque no es atacarlo, sino permitir que se adapte a la población, lo mal que lo estamos haciendo es que probablemente tardemos otro año más. Pero el virus se va a adaptar, este virus se va a adaptar, porque es un virus respiratorio de los que no son excesivamente graves y de los que tienden a adaptarse a la población, pero no lo estamos dejando. Lo que venga después es que no lo podemos predecir, pero tenemos que estar atentos porque puede llegar. No le hemos dado importancia al ébola, ¿por qué? Porque no llegó hasta aquí. Pero en esos países en donde lo están sufriendo, realmente están muy preocupados. Es que si esto que tenemos ahora en este momento no fuese, pues, un virus respiratorio, que es grave, por supuesto, para la gente que tiene cierta predisposición y tiene ciertos problemas previos, es grave. Pero si en lugar de eso fuese un ébola, con lo que estoy comprobando, lo que estamos comprobando, que hacemos, que el poco caso que hacemos, yo creo que podría ser un problema realmente serio. Yo en la última diapositiva, en la penúltima, puse una serie de palabras clave. La ignorancia, y no estoy hablando del desconocimiento, sino el pretender ser ignorante porque es más cómodo. La dejación, el negacionismo, que no sé cómo definirlo, sinceramente, no me cabe en la cabeza. Hay gente supuestamente inteligente que no quiere aceptar y niega la... Todo eso puede hacer que el próximo que venga, si es peor, pues que sea una pandemia realmente muy seria. Esta está siendo seria, no le voy a quitar importancia, esta está siendo muy seria, pero porque es un virus, lo que dije antes, es un virus rapidísimo y por eso está provocando el bloqueo. El bloqueo, el que más vamos a sufrir es el bloqueo económico. Pero como venga algo que realmente sea un problema sanitario, y no le quito importancia a este problema sanitario, entonces sí que podemos tener un problema serio. Algunha pregunta máis? Pois se non hai máis preguntas, antes de nada agradecer a vosa presencia, agradecer a Mar da revista especializada IPAC, agradecer a Manolo, a Diana pola xenerosidade do Rías Baixas e a todos ustedes. Moitas gracias.